buenas, benvidas e benvidos a un novo directo, este si tocaba, non como do sábado pasado, das conversas da Lobeira Today. Hoxe temos con nós a un rapaz estudante de psicología de nome Tomás, que decideu nun momento dun verán, aínda non sabemos por qué, pero habémoslo saber, moi bos días, José, decideu crear a canle de entrevistas Tomás Show. Ímolo convidar xa a pasar, sen máis dilación. Tomás Show, benvido ás conversas da Lobeira Today. Pois moitas gracias por invitarme, encantado de estar aquí. Que tal, como vai a cousa? Vai ben, a mañá. Ben, estamos en Semana Santa, entón, por ahora ben. Hai que poñerse un pouco o día con todo. Mira unha cousa, o tema, eu adoito comezar, non sei se entrache en alguna antes desta para documentar, pero eu adoito comezar con tres preguntas moi básicas, moi pamponas, vale? Que son, gustanche os chícharos? Decente. Digamos que non os aparto na comida, non os aparto. Pero non é algo que coma habitualmente. Non é o teu plato preferido? Non. No, vale. No. Ben, outra moi típica, moi tópica, praia ou montaña? Un mix, o sea, digamos que solo este verán non me gusta ir á praia. Despois é como se algún amigo fai plan de ir á praia sin máis. Entón, é como tres estacións do ano é como montaña de calle. Pero despois, claro, en verán é como... Tamén... Apetece máis. Da rabia tamén non ir á praia en verán. Sí, claro. Por eso. E se vas á praia, eres dos que vai pola mañá e xa non volta ata pola noite? Ou eres como a min, dos que van a última hora da tarde, bañase, sécase e pica billete? Sí, vou a seis collo toalla e ás 9:30, 10 estou na casa. Carai, na casa, no, 9:30, 10, como estiras? Aquí no norte, si estás atas 10 na praia, morres de frío. Sí, a min non me gusta moito esto de coller sitio pola mañá. Para queimarte xa está ben pola tarde. Sí. Eu, meus pais eran dos de cortaventos, sabes? Bolsa nevera con dúas ou tres comidas e de ir ás 12 da mañá e volver ás 9 da noite. Pero eu non collín esa historia. No, a mí tampouco, non me interesa moito. Nunca me molou. E agora a última. Eres máis de cidade, máis cosmopolita ou eres máis un tipo de poboación pequena? Agora mesmo creo que son máis cosmopolita, pero a ver, técnicamente onde nacei pues, non é cosmopolita, entonces, pero agora mesmo creo que sí. Pero cidades pequenas, como Santiago, non me gusta moito a cidade grande, agóbiame. É un pouco o que dicía Luis Iglesias, sí. ¿No? que cidades non temos moi... cidades como claro. Madrid, aquí en Galicia. En Galicia non temos un referente de cidade grande, entonces é como... O que estamos habituados son cidades pequenas. Entón, sí, diría que eso, pero bueno, sempre me gusta moitísimo volver a casa e, de verdad, o sea, si tuviera que vivir, viviría nas aforas de algún sitio, pero de unha cidade moi ás aforas, moi ás aforas. Porque ti onde naciste, Tomás? Non sei se coñeces, nací en Touro, que está... A ver, en serio, xa vamos a empezar, a 7 minutos de empezar a conversa, vamos a empezar con problemas xa de directo. En serio, Instagram, a ver, no, esto non pode ser. Bueno, pois... Ahora, no, é que me saltou un mensaxe de Instagram de que tiña que introducir un código de seguridad, non sei por qué. Vale. Pois pues pues me acaba de dar un susto da hostia porque dixen, xa empezamos. No, a mí tamén. Empezamos aquí co tema. Sí, a mí tamén, dixen, ostras. Dime, me estabas dicindo que eras de Touro. Sí, pois pues, non sei se coñeces aí, mítica Dona Dana. Sí. Pois pues, son de aí. De onde se grababa o lugar. Efectivamente, sí, fai xa moitos anos, pero sí. Vale, o sea, dentro do que cabe, pertiño de... moi perto de Santiago, ¿no? Sí, está 20 minutos. 20 minutos en coche. O sea, está ben. E...
perdón. Y meteste a estudar psicología. ¿Por qué? Pois hasta segundo de bachiller non tiña claro que estudiar. Entón, pois veu unha inspiración. Vamos, eu coñe psicología como optativa en segundo de bachiller e gustábame. Entón, como non tiña moi claro, pois foi como a finais do primeiro trimestre, xa tiña claro que quería estudiar psicología. Era como o que máis me chamaba. Era algo que desde sempre tuve esa opción, pero era como que nunca me decidira. Entón, de feito, solo puxen de alternativa para entrar na carreira, psicología. Si non entraba, pues quedábame aí, na intemperie. Quedabas fora. Quedaba fora, pero bueno, entré ben. Entón, non hai problema. Vou abrir un momento a porta para que entre máis luz. Pero digo, por que che deu por aí? Por que che deu polo tema de psicología? Algún antecedente familiar ou...? Non, para nada. O sea, ningún antecedente. O sea, sí que teño, digamos, familiares do ámbito clínicos e tal, pero, pues non. De feito, sempre conto isto, pero na miña familia, ao principio, costou asentalo un pouco, pero moi pouco. O sea, ao final, miña nai sempre me apoiou en todo e mi irmán tamén. Pero era como que desde a miña familia, tíos e tal, son como outras xeracións e psicología non entendía moi ben. Non entendía moi ben como iba todo. Bien, eso, para tratar os todos. Entón, claro, efectivamente, son esos típicos estereotipos que te meten xa desde pequeno, psicología de tratar a todos e tal. E a min, eu teño que decir que non me gusta nada a psicología clínica. Entón, pues de primeira sabía que non quería estudiar psicología clínica. Non era algo que me gustara. Porque que ramas ten a psicología? A clínica e cual máis? Clínica, social, despois tamén tes para investigar en laboratorios e tal. Tes tamén o ámbito da neuropsicobioloxía, que así máis estudo o cerebro e de condutas. E despois a mí a rama que me gusta é a de psicología deportiva, porque a mí encanta o deporte e poder, digamos, compaxinar ambas cousas é o que máis me... Que máis me atrae, vamos. É o que quero estudar. Iso de... Jo, como mola. Iso de psicología social, lembrame, non sei se liche os libros A Fundación, a saga da Fundación de Asimov, o que fai o tipo, é como unha especie de matemática, de álxebra psicosocial, unha historia que pola psicología aplicada ás matemáticas vai predicindo o futuro, tipo, non? Unha historia moi rara aí de... Sí, pues non, a verdade é que non o leen, pero sí que teño que dicir que psicología social, dende aquí a todos os meus profesores, é a mellor, é a máis interesante, é como a máis real, non? A máis real, porque despois sí que é certo que na carreira se dan moitos contidos teóricos que, sinceramente, eu desde a sinceridade, ahí está, creo que non se van a tocar. Estános dicindo Outestec a psicohistoria, aí está, que era a psicohistoria de Hans Sheldon... que era o científico da fundación, o creador do dicionario intergaláctico. Bueno, unha historia aí. A mí mólame moito esa saga, verdade. Aplicas moito o aprendido en psicología social nos teus vídeos? Tanto como nos meus vídeos, creo que no día a día, pero... Sí, a ver, nos vídeos ao final... A psicología engloba todo. Eu sempre digo que a psicología é un ámbito moi amplo e que todas as ramas, ao final, se nutren das demais. Sí, nos vídeos utilizo, digamos, o que aprendí na vida a vida e, bueno, tamén algún contido que che vaya quedando, porque ao final os contidos que das tanto na universidade como no colexio, pues recordas tres cousas, tres pinceladas que quizás te puderon chamar a atención e nada máis. Pero sí que é certo que nesas asignaturas de psicología social xa prestas atención. Sí, porque hai cousas que valen, non? Sí, a mí interesa moito. Sí. En que momento che xurde a idea, non, de dicir, porque ti máis eu estuveramos falando hai tempo e dixeras, mejor, pois eu tiño pensado en agosto e tal e comecei despois do verán. Como che xurde a idea de crear a Canle Toma Show?
Pois tamén respondo sempre o mismo. Eu xogaba baloncesto, co tema do COVID, pois meus pais dixeronme, ni de coña te vas a apuntar a baloncesto, ni de coña. Entonces, estuve como 2 semanas en plan bastante cabreado, porque dixen, a mí encanta o deporte, non me gusta estar parado. Bueno, de feito estou sempre fora, entón. Entonces dixen, a ver, Tomás, pensa que podes facer e que crees que se che pode dar ben. O primeiro que se me veu foi falar coa xente, e segundo, facer algo que non se fixera en Galicia. E porque a mí son unha persoa super inquieta que non se conforma con nada. Entón dixen, en Galicia hai, con todo o respeto do mundo, os programas, digamos, da TVG e tal están bastante desfasados. Abondo. Pois entón eu dixen, tío, por que non facer algo en plan centrado máis na xuventude, pero que tamén poida enlazar pois diversas xeracións. Entón dixen, falar coa xente, va, entrevistas en galego, que ao final é o que falo eu, pero non toque en plan con edición que me gusta a min e todo. Digamos algo novo, pero sempre con meu toque, que ao final é o que me gusta. Digo, isto en castelán, isto que ti faz en castelán, xa era un pouco o que facía Forfas, non? Sí, a ver, é certo, sempre me comparan, pero, a ver, teño que dicir que o contido de estereotipos en facultades creo que non hai en ningún sitio. No, entón no, é como no. Algo é como algo novo e era algo que me interesaba e era a idea principal, só facer estereotipos. O que pasa que despois, claro, podes abarcar a moitísimos máis vídeos como de cultura xeral, que son os que me encantan facer e despois despois temáticas variadas. A xente agora está me pedindo moito facer vídeos de festa. Obviamente non se pode copiar de Forfas. Sergio... Di Sergiño, sí, copiada sí, de Forfas, sí. pero eu digo, copiada de formato xeral, pero para nada sí. De contidos, porque Forfas tira moito máis a facer un pouquiño máis de dano e tamén a politizar un pouquiño que fai. Sí, bueno, aquí teño que mandar un saludo a Sergio, que Sergio, digamos, que o que me edita os vídeos. Entón, sempre estamos de coña con eso. Esas preguntas iban vir despois, porque claro, eu entendo vale. que o teléfono non o levas encima dun dron, entón entendo que hai alguén aí. Non. Sí, despois xa conto todo. Pero sí, digamos que contido renovado, e, bueno, algún vídeo como de cultura xeral sí que basándose en Forfas, por exemplo. Sí. Controlaste a hora da edición, controlades vos ou decides a polo zasca? No, contrólome sempre. O sea, sí que é certo que en algún vídeo me chegaron a decir que me metín bastante con alguén. Pero sempre desde o respeto, sempre antes de subir algo, sempre lle aviso. Por exemplo, se vou poñer calquer meme con un edit da súa cara ou tal, sempre aviso por directo ou se teño o seu número, sempre aviso que vou facer eso e normalmente a xente parecelle ben. O problema é que a xente que yo fago non se ofende, oféndese os demais. A veces, moi pocas veces, só pasou 2 veces. Entón é como, bueno, é que me pasou un caso en dereito de un chaval que lle puxen, creo que unha voz de ovella ou algo así. E o chaval reuse moito, pero seus amigos non lle fixo ni puta gracia. Entón, bueno, pues, entonces, chegaron os amigos coas espadas e os escudos. Sí, ¿sabes? Sí, pero bueno, son casos aislados. O sea, ao final a min eso dame bastante igual. Amor de amigo. Sí. Entón, decides crear a Canle Tomás Show e como che vira o sentido cando ves que iso peta? Porque, polo que eu vexo, a Canle, o sea, éxito non. Exitísimo, vamos. A ver, eu se te son sincero, tiña previstas certas cifras, digamos cifras, non me gusta falar de cifras porque non me gusta, é bastante agobiante. Pero eu, cando subi o primeiro vídeo, foi o 21 de novembro, que foi o día, bueno, do meu cumpleaños. Tardei, estuvemos durante 2-3 meses preparando todo para ter contido detrás, para ir subindo, e poder facelo, digamos, ao ritmo que quería. Entón, perdona, cal era a pregunta? Digo que como che vira o sentido cando vale. Ves que iso empeza a ter moitas reproduccións,
porque o normal, cando ti empezas unha canle, xa non é nin sequera dar saltos de centos de suscripción, sino ir moi pouquiño a pouco ao principio. Sí, sí, pues nada, o primeiro vídeo que subira fora o tráiler, que subira a Instagram. Sí. Bueno, despois tamén o subira a YouTube, e en Instagram petaro, pero moitísimo. entonces foi como, ostras, que a xente parece que lle interesa, non? Entón, eu iba con a previsión, isto é totalmente certo, que eu dixera tamén a Sergio, aos meus amigos, de espero que o primeiro vídeo teña 300 visualizacións, porque estaba ben, levaba bastante curro, e tal. Entón, o primeiro día foi como, levaba 1000 e pico, entón xa foi como, queiras sí. ou non, estás contento. Sí, estás contento e... E no fondo tamén che dá un pouco de vértigo, porque é o primeiro vídeo e a xente non te conoce, ti tampouco os conoces, obviamente, ni os sigues conocendo, pero despois foi como o segundo día si copetou máis, porque os empezaron a subir todas as contas de Santiago, de estudiantes, que desde aquí agradezolles moito, que ahora estou, digamos, traballando con eles, e desde o principio sempre me axudaron, así que moi ben. Entón, chegou ás 4000 en 2 días. Jova. Chegou ás 4... Sí, sí, entonces recordo estar emocionado, ¿no? Emocionado, pero sí que recuerdo que el día siguiente era lunes, estaba en la clase y estaba agobiadísimo. Estaba muy agobiado. Sí. Aplicando no me... el tío aprendido, ¿no? Diciendo, bueno, sí, bueno a ver, cálmate, respira. Yo decía a mis compañeros, joder, que no me esperaba que pasase esto. Estoy contento, pero sí que me agobia. Pensar que, non sei, que os demais poidan pensar algo de min que non é, ou algo así. Eso foron 2 días, eh? Despois non me volveu a pasar eso. Porque hai que dicilo aquí, tes 21, 22 vídeos, coido, e sí, por aí. Y en prácticamente todos, salvo os 2 últimos, porque é moi xusto agora sí. Na data e tal, pero en prácticamente todos subes das 1000, e en moitos das 4000 mesmo. Sí, a ver, ao final a media, excepto os 2 últimos vídeos, como distí, máis os vídeos de preguntas imposibles, en un día suelen ter 1800, 2400 visitas, aproximadamente. Excepto os de estereotipos que suelen ter máis, sí. Son o que máis interesa. Qué guai, qué guai. Das facultades que le más enquisadas nos vídeos de estereotipos, cale a que che petou máis a cabeza. Que dixeche ti, hostia, tío, isto sí que non esperaba. De reaccións, de conversacións, sí, dos demais? Sí. Uf. A ver, sempre vou recordar isto, que en comunicación audiovisual, eu despois de facer o vídeo de psicología, dixen, nada pode superar as conversacións que houve aquí. Pero en comunicación audiovisual, só houve unha chavala que lle dixen, va, queres tunir? E ela dixo, sí, vale. E eu non lle dixen que dixera nada. E dixera, que sempre vou recordar isto, que dixera que se metera en comunicación audiovisual porque seu tío facía vídeos de bodas. E no momento quedárame completamente en blanco, non sabía que dicirlle. E nada, a chavala era un personaje, quería salir no vídeo como un personaje, non é así, eh? Claro, eu quedeime de dicir, ostras, pues parece que a xente lle mola facer tamén personaxes e tal, porque ao final nos vídeos normalmente a xente contesta como contestaría sempre, pero sí que hai algún personaje que eu nunca incito a que digan nada, pero sí que hai algún que se fai o personaje, eso é certo. Sí, que lle pon o rollo, ¿no? Sí, pero tamén respondendo a esta pregunta, eso foi así o máis impactante, pero tamén foi a segunda semana de grabación, entonces foi como... Pero eu diría que o vídeo que máis me gustou facer de estereotipos, non grabando, senón o resultado foi Dereito. O sea, Dereito a mí gustoume moito, tuvo unha recepción moi boa, pero Dereito teñolle moitísimo cariño, creo que é o vídeo que máis cariño lle teño. Non sei por qué, pero sí. E despois, o vídeo que máis me gustou gravar, eu creo que foi o último que subí, a verdad. De superpoderes. O de superpoderes. Sí. Sí, foi un vídeo que lle teño moitísimo cariño. Estaba aí tranquilamente en Bonaval, e a xente moi receptiva e moi contento. O sea, gravei moi a gusto e ao final é eso, gravar a gusto e despois facer as cousas ben. Porque a mecánica que segues, polo que eu vin, primeiro, publicas en Instagram que vas a estar en tal sitio gravando. Efectivamente. E despois que fai? A xente vai ali, únese, fai corrillo, aplaude, como é o
tema. A ver. Chega salí, baixas da autocaravana, ¿no? Coa manta enriba dos hombros, quítala. Que va, que va, que va. Vou a todos os sitios andando, vou a todos os sitios andando. A todos. Eu estou todo o tempo na calle. Pois non, eu chego ali, si me responden o Instagram, como moito poño tres personas, que che dinse cara, va, vou con tres amigos ou con algo. Entón dís, vale, perfecto, pois eu estarei por aquí. Dísle eso, moi amablemente. E despois, pois, nada, normalmente non suelen responder, pero sí que no momento que chegas a xente xa che di, ah, bueno, en plan, ves a gravar. Entón, bueno, ora é bastante fácil gravar, bastante fácil. Sí, porque xa a peña conócete, claro. A ver, depende do sitio, pero, por exemplo, fui un día a Lugo a intentar gravar e foi un desastre. Okay. Aparte que se me estropeou o micro ese día, que me tuve que... Esto fallo dúas semanas, sí. Me estropeou o meu micro, pues eso, en Lugo, non pude gravar, e ademais a xente, pues, rechazoume bastante. Non interesaba. A ver, eso tamén depende de... Ao principio, pues eso, rechazarme moito. Recordo en enfermería que me rechazaran casi pues, 30 personas. Fácilmente. Esto che farán en 5 minutos, non máis. Probache a volver aos sitios onde che rechazaron ao principio. Sí. En enfermería teño a clavada. En enfermería fun gravar en a finales de octubre. Porque anda que subí o vídeo en noviembre, empecé a gravar a finales de septiembre, a finales de octubre. E en enfermería rechazaran, mi solo me aceptaran, creo que, tres chavales. Bueno, dúas chavales e un chaval. E despois volví, e houve xente que me rechazara, que despois quería participar, non lle deixé, é verdad. ¡Oh! ¡Non lle deixaxe! ¡Qué mal! No, ¡qué rencor! Non é rencor, é algo que sempre digo. Si unha idea che parece ben ou che gusta o contido que pode facer alguén, apostas por el desde o principio. E ao final era como que a min gustame que a xente queira salir nos vídeos, pero porque tamén lles interesa, non porque vai a aparecer nos meus vídeos, sabes? Non. Entón, eles... Non sei se me entendes. Sí, é un pouco. Eu pregunto dúas veces se a xente quere entrar nas conversas da Lobeira. A terceira xa non pregunto. Como ten que ser? Si non hai resposta pasada a segunda, non vai haber máis solicitudes. Vai ter que ser a persoa que veña a pedir e eu valorarei se sí ou se non. Sí, completamente. Eu é o que penso. O sea, tío, estás ofrecendo que participe. Se te di unha vez que non. Pero estaba pensando, pois dís, bueno, non pasa nada. Que penso que queira. Pero si te rechacen e despois ve que o canal está ben ou a xente lle mola salir, non me veñas despois co conto de que non te apetecía en ese momento, sabes? Claro. Estaba de loito. É que eso... Claro. Repito, son casos aislados. Solo me pasou unha vez e foi en enfermería. Despois... Sí, pero dá rabia, ¿no? É dicir... A única persoa ata a data que lle insistín e lle insistín é a vella daqui do lado, porque sí que me parece que ten moitas historias para contar, que me dá moita mágoa que se perdan, non? E a muller pois está neses dous anos de loito que teñen os vellos, non? Que vai dicir a xente e tal. Entón eu insisto, e a ver cando queiras volvemos a gravar e tal, non sei, sabes? E dache largas e tal. Pero é a única persoa que eu lle insisto porque a reticencia é polo que é. Pero a alguén da rúa, imagínate a ti, se che teño preguntado unha vez, dasme larga. Pregúntoche unha segunda e dasme larga, non che vou preguntar a terceira xa, ? Como ten que ser, se te dicen, eu contesto xa a primeira e moi encantado de estar aquí. A min gustame moito estar de cara ao público, joder, nunha entrevista. Ademais, eu... Sempre digo unha cousa, cando a mí me preguntan se quero ir a unha entrevista ou se quero ir tal, digo, que máis quero eu que se visualice o que eu fago? No, efectivamente. Máis do que se visualiza. Entón, que máis quere un creador de contido digital que a súa cale e a súa cara saia en outros ámbitos que ao mellor non son os que el frecuenta? Imagínate, ti moveste nun ámbito de universidades, de facultades e tal,
pero mellor a xente que siga a Lobeira Today non te coñecía ata o día de hoxe. Non creo que sea o caso porque levo 14 listas feitas. Non 14, pero bueno, levo unhas cuantas listas feitas que sales nelas dende outubro. Pero imagínate que non te coñeceran. Joder, pues é o momento en que digan, coño, mira, pues este rapaz, o mellor contido está guai, vámoslo ver. Claro, ao final é buscarte tamén, tens que sair tamén da túa zona de confort. Eu xa te digo, o meu creo que son 65% entre 18 e 24 anos, o resto, pois, máis. E ao final, a mí tamén me gusta abrirme a un público máis amplio. Non custa nada, ao final é... No. Pois eso. Imos agora cunha pregunta que che vou facer. Que superpoder elixirías, Tomás? Ah, teño moi claro, moi claro. Cal? Teletransporte. Eu teño moi claro. Teletransporte, mesma dimensión, mesmo tempo? Ou sí, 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 sin a... No, sin alterar nada. Máis fácil ainda. O sea, non estilo Hiro Nakamura en el. No, no, no. No, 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 nin... Teño un amigo que sempre me di, nada, que o meu poder que me gustaría sería poder alterar a realidad, o espacio-tempo, todo. O sea, que sería como un poder que controlaría todos os demais, porque ao final se ti podes cambiar algo. Sí. Pero a min eso pareceme demasiado complicado de entender, nada. Sí, o mellor líala. O mellor, sí, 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 claro. O mellor faz sí, un esqueme lié da nacha esta de Getafe que llevo todo ácido clorhídrico a non sei que, esqueme lié. Claro. E líala. Se ao final... Hai situacións do día a día que se olvidan unhas tonterías, imagínate poder controlar un poder tan complicado. Sí, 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 sí. Pois mola. Imagínate que en vez de ser o teletransporte, vale, di aquí Eva Patiño, di teletransporte para ir a varias facultades na tarde. Sí, sí, en non casarse tanto, non casarse tanto, sí. Porque ao final... Non ir sitios tamén, claro. Claro, porque ao final botas case un día grabando, que irás ou non... A veces hai que volver hasta 4 veces. Sí ou qué? Eu fun a medicina 5 veces. Sí. Estuve un mes indo a 5 veces e a mí medicina me quédame a 45 minutos de casa andando. Imos tirar por aí, antes de preguntarche se viaxaras no tempo, vouche tirar por aí. Cantos sodes? Cantos ides a gravar? Dous, sempre dous. A cámara? Ou a vez. Claro. O cámara e eu, sí. O no, a ver, a veces fun eu solo. Más que nada polas restriccións do COVID e tal, porque non éramos conviventes, pois iba eu solo e xa estaba. Pero solame, sempre vou con dos. En os casos que vas ti solo, como faz? Levas un trípode coa cámara ou como... Mira, uneuse o chaval que vai comigo a gravar. Álvaro Andión. A ver que facía Álvaro, que non estaba xa aquí, ¿eh? Levamos 31 minutos conversando. Créeme que estaría durmiendo, ¿eh? Porque se desperta muy tarde. Así que sorpréndeme que esté hasta ahora levantada. Igual que a mí, ¿eh? A mí también me sorprende estar levantado. No, o que levamos es un estabilizador. Levamos un estabilizador y un gimbal. No tenemos trípode como tal. Sí, efectivamente. Un gimbal. ¿Pero grabades directamente con móvil o grabades con una cámara o cómo es la cosa? Al final, el estabilizador de por sí se. Como unha propia cámara, simplemente mantes pulsado un botón e xa estabiliza todo. O que pasa é que levamos o móvil que funciona como, digamos, monitor. Desde o móvil podes ver o que ve a cámara. Xa entendo, vale. E o gimbal este, os que levan a cámara incorporada xa. Efectivamente, un Osmo. Sí. Eu estiven duvidando se comprar o Osmo ou comprar o gimbal do teléfono, ao final merquei o do teléfono. Porque dixen eu, ao final vou mercar o Osmo, as cámaras van ir mellorando e vanme facer gastar outra vez os cartos noutro mellor. Entón dixen, vou mercar o do móvil, porque como os móviles van nos mellorando e ata sí, hai uns claro. acoples para meterlle unha GoPro e toda a pesca, dixen eu, mellora así. Logo non usei, sí, ao final, pero... É o que che pon por aí, Sergio, que o DJI Osmo 1. Sí. Sí. A ver, donde o puxo? Aquí, vale, sí. Entón, sí. Vai, o Andión vai gravar contigo. Efectivamente. Despois, Sergio é o que o artífice, o mago, que fai que todo iso teña ritmo e que nos botemos unhas gargalladas, non?
A ver, digamos que sí, con matices. Desde aquí, Sergio, con respeto. Es broma, es broma. Digamos que o plan é, eu subo antes a donde vou ir gravar. Antes xa teño un guión feito de grabación. Más ou menos cantas persoas pues van a salir nos vídeos. Más ou menos hasta que punto me convence ou non a entrevista. Porque é certo que a veces volvo, pero para máis que nada para mellorar o contido. Entón, pues nada, vamos a grabar, ao final son como 2 horas si sale todo muy bien. Si sale todo muy bien, si no hay problemas de audio ni nada. Pero como máximo, a ver, ponle 4 horas. Y después, yo llego a casa, reviso que todos los vídeos estén correctos y ponemos a hacer el guión de edición. Todo lo que ves no esquema, cómo va a continuación, en plan, desde tomas falsas, introducción, todas las preguntas y cómo se van desarrollando todas las conversaciones y los memes, eso lo hago todo. Yo hago el guión de edición. Y después es Sergio quien lo ejecute de. Genial, o sea, Sergio Faneo, genial, siempre yo Es digo. decir, es un trabajo conjunto. Ti Sí, plantéxalle a leva. Sergio como queres que quede o vídeo e Sí. Sergio é o que finalmente mete os cortes, mete a musiquiña, tal, todo o rollo, non? Efectivamente, ao final é eso. Eu poño tal cual o guión que ten que seguir. Poño que ao final son entre. O meu traballo son como sobre 10, 11 horas por vídeo e o de Sergio son. Ahora edita muy rápido, entonces no llevo a quitar nada de mérito para nada, porque Sergio Fano, genial siempre. Ahora por minuto final. Una hora Claro. por minuto final. No, Ma no entiendo esa una hora, referencia. más o menos, a un editor de vídeo, tendo todo material, tendo guión Ah, gráfico y todo el rollo, o que che ven sí. levando, porque tienes que pasear o vídeo en tiempo real, o un poquillo rápido, pero no muy rápido, para poder coger un momento exacto. Entonces, yo que digo siempre es que a hora de editar vídeo, por vídeo final, imagínate, se o vídeo final tuvo 10 Sí. minutos, pues son 10 horas de edición que botache. Más Dura menos, ¿eh? menos, dura menos. Temos que decir que o primeiro vídeo de psicología editámoslo xuntos e, a ver, era o primeiro vídeo, ainda non teníamos moi claro como iba a ser a temática habitual. Pero ese vídeo creo que nos levou sobre 14 horas, a edición como tal, e despois o guión, pues, unhas 6 ou algo así. Sí. Entón foi o vídeo que máis nos levou, pero máis que nada porque non sabíamos como facelo ben. Non sabíamos cal iba a ser a temática, pero despois, xa che digo, os últimos vídeos, nada, Sergio edita moi, moi rápido. Estouche Sí, falando de home, a quizás ver. 5 horas, cinco Sí, horas. di aquí 5 horas. Sí, É cinco que sí, horas, a ver, sí. conforme, aparte, conforme ti vas editando e xa tes as teclas Para os collidas, esquemas. os como se chaman, os direino, os atallos de teclado e toda a pesca ben Sí. interiorizadas, vas agilizando todo, ¿no? Pero eu sempre digo o que a min me dixo un editor de vídeo, un tipo que se dedica a facer vídeos, ¿no? Neste caso de memoria e tal. Pero que o tipo é director de vídeo e sempre me dixo eso, ¿no? Que máis menos, aproximadamente, depende do vídeo tamén, depende da complexidade que teña, non é o mesmo Claro. cortar un chourizo en catro cachos, quitarlle eses catro cachos, poñerlle música e carretera, que ir cadrando as cousas, tal. Entón, haberá vídeos que tarde máis, haberá vídeos que tarde menos. Pero sí, Claro, cinco a ver, horas pareceme ben, ao sí. final, ao final é un vídeo para YouTube, no sentido, está moi editado, moi, moi editado, pero non nos, o sea, Non, Sergio non é colorista, ¿sabes? non Non nos paramos a. etalonas, non Claro. etalonas, O talonaje, xa, hai moitísimos aspectos na edición, moi, moi complexos Sí, todos. non é cine, non é cine. Claro, pero para vídeos seguintes sí que vamos a facelo máis complicado todo. Máis complicado. Pregúntanos aquí, José de Turbegal, dixo, vin que falan bastante en galego. Pídesllo ti a xente Sí. ou é así na uni? O idioma xeral é o galego. Nunca lle pido que falen sempre lles digo que porque a veces pregúntame. Teño que falar en galego eu? No, ti falas no idioma que fales habitualmente, que digamos tiña soltura, non? Entón, todos os que falan en galego son porque realmente están falando en galego, falan en galego habitualmente, e os que falan en castelán, pois se sente máis cómodo que castelán. Nunca lles digo que falen en galego ni en castelán. Vamos, eles en eles. Deuse o caso, Tomás, de alguén que falase castelán e que cando ti lle preguntas en galego, cambie o galego. Sí. De feito, noto bastante con. Ora pola calle, normalmente, incluso amigos, me falan máis en galego. É certo. Sí, cambian. Digamos que meten máis palabras. Fala máis en galego, sí. Ao final é eso. Adaptarse.
E non defender o galego dende o punto de vista pedagóxico nin tanto, senón usalo de maneira normal, sin de maneira normal, non decir que estás falando galego. Non, ti estás falando galego e os demais pois poden ir adaptando ou non, en función das súas tal. É algo que teño moi interiorizado xa desde pequeno. Non me gusta impoñer nada. Non me gusta impoñer nada e de feito, se impós algo, creo que vai facer o efecto contrario. Un efecto sí, bola de neve. Sí, verdade. Sí. Ademais, é un pouco psicoloxía de infantil, non? Se ti lle dis a un neno que sí, vai che dicir por sistema que non. Claro. E ao final é eso. A mí as campañas a favor do galego pareceme ben, moi ben. Pero creo que non están ben enfocadas. Non están ben enfocadas. Máis que tratar de defender como algo que está en perigo, deberíase potenciar por outras formas. Pues unha delas é moi fácil e é, por exemplo, nos creadores de contenido, youtubers, instagramers e tal, que falen galego, pues apoialos e facer campañas con eles, que non custa nada e é algo que ao final ti vas encaixar máis na xuventude se formas parte dela. Igual que vas calar máis, digamos, en edades máis pues máis adultas, se formas parte dese grupo. É algo que dende o principio sempre quería dicir. Sí, sí. Sí, moi de acordo con iso. Imos facer un salto, porque agora sí, vouche preguntar, se tiveras o superpoder, imagínate, de viaxar no tempo e dispuxeses nese salto no tempo, adiante ou atrás, dame igual, dispuxeses de 3 horas para falar con alguén, con quen falarías? É unha pregunta difícil, ¿eh? Normalmente non me gustaría viaxar ao futuro porque me gusta disfrutar do presente e sei que me agobiaría pensar en algo. Entón, diría viaxar ao pasado e quizás, bueno, sí, quizás despedirme de xente que ahora non está, sí, posiblemente eso. Porque ademais, a ver, non o contei nunca en público nin a nadie, o sea, a nadie, os meus amigos sí, obviamente. Pero o día que subín o primeiro vídeo non foi un día precisamente bo. Non foi un día precisamente bo. Esa semana non fora boa a nivel familiar. Non fora bo. E igualmente dixen a Sergio, porque Sergio dixérame, pero vamos a subir o vídeo ou non? Eu dixen, subio, que me sinto mellor subindo o vídeo. E, pois, eso. Quizás me gustaría despedirme en ese momento de unha persona. Jolín. Pois está ben. Eu sempre digo que a min gustaríame coñecer ao meu abuelo Francisco, o meu avó Francisco, que morreu cando eu tiña 2 anos e non cheguei a coñecelo, non o recordo. A min sempre me dixeron que o imitaba sempre como fumaba e tal, pero o home pues, petou o corazón de tanto fumar e non cheguei a coñecelo. Sí, a min... Dime. No, que iba a decir, a min o tema de fumar sí que é algo que... Puf, en plan... tírame moitísimo para atrás, pero é eso, o sea, claro, na familia tamén ves, non na familia máis cercana, pero sí que ves na familia pues, certos aspectos, pues eso, que deriva o tabaquismo, bueno, calquer drogodependencia, pero eso. Entón, é algo que nunca, bueno, o tabaco sí que completamente nada. Non me gusta nada, pero tampouco me gusta a xente moito que fuma e tal. Non sei, teño como, bah, teño lle recelo, moito recelo. Ah. Eu conste que son exfumador, Eu deixei bueno, de fumar pero, no 2010. Claro. No 2010, cando comezaba, ademais, lembro-me moi ben, porque era gala de presentación do Mundial e Fran sentado ali vendo a gala, en China, claro, con horas de retraso, entonces aquí era moi noite xa, e eu estaba cun cigarro na má. Empecé a tusir, tío, destas veces que tuses, sí, que empezas a ver os puntiños estes blancos, sabes, estes puntiños brancos, que xa é moita a tos. E quedábame un cigarro na caixinha, vale? Quedábame un cigarro solo, e tiña outro acabando outro, ¿no? E acabei ese, apagueino, collín outro e incendino. E díxome a muller, en serio, a muller que levaba xa 6 meses sen fumar. Díxome, en serio, valo encender? E eu, sí. E mirei para ela e dixenlle, e este vai ser o último cigarro que fume na miña vida. Mira, empezou a escarallarse de risa, jajaja, non crees nin ti, porque que dis, que flipao.
foi o último, foi o último, Tomás. Non sei que parte da psicología engloba iso, pero foi o último. Bueno, xa sería, sería no apartado das drogodependencias, porque ao final é iso, é unha droga, entón... Sí, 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 é unha droga, eh? E aínda que este socialmente aceptada, é unha droga e é das, das, das peliagudas, eh? Xunto co café. Sí. Outra máis, que tampouco me gusta. Eu esa sí que... O café sí que non... A ver, a mí en verán o típico de tomar un café con xeo, sí. Eu tomo gusta, todo o ano. O café con xeo é o único que tomo todo o ano. Eu levo sin tomar un café, creo que desde segundo de bachiller. Buah, eu lembro... Fuá, en segundo de bachiller... Co café lembro... Mira, lembro unha... Eu sempre fui un tipo moi, moi de estudiar o día antes dos exames, vale? E é unha cousa que para determinadas asignaturas vale e para outras non vale. Ainda que despois olvidas moito do que estudas, non? Pero o caso é que co café tive un rollo que me pillaran en segundo de bacharelato, colléranme copiando nun examen de matemáticas. No da terceira avaliación. E eu tiña a primeira avaliación cun 4,9, además adrede, posto polo profesor, baixárame ese 0,1, baixáramo por, non sei se fora... por una... comportamento. Nin sequera iso. Si eu era un tipo bon dentro do que cabe dentro da clase, pero era un tipo que iba tanto, como che digo, iba tanto ao límite, sabes, a estudar o menos posible, era vago, era vago para estudar. Non era mal estudante, pero era vago para estudar. Entón, sí. O rollo foi que iba, axustaba tanto os exames a 5,2, 5,3 a pasar, que o tipo dixo, aí sí, espérate. Pum, e baixoume por unha, creo que foi unha falta de ortografía estúpida, aquí non puxeche coma. Unha cousa así, puxera un círculo vermello e dixo, menos 0,2, e baixei de 5,1 a 4,9, non? Entón, avaliación jodida. Era un toque de atención aí de... Sí, sí, sí. Non estou iso día antes, que senón aquí claro. non te vou probar pola cara. Y pero sí, sí. E na terceira avaliación, na segunda saquei sacara un 7, unha cousa así, e na terceira avaliación pillou-me copiando nun examen. Entón, puxo, parouse ali ao meu lado, sabes, cando me pillou, parouse ao meu claro. lado, sacou a pluma, abreuna e puxo, copiou no examen, non? Ali no examen puxo, copiou. Dixo, pois nada, Francisco, vémonos na recuperación e tal. Entón, tiven que ir á recuperación da primeira e da terceira. Exame aí de práctica, casi botara 2 horas no exame. O caso é que teño unha historia co café aí, que fixérame miña mãe café, unha cafetera, e estivera toda a noite repasando, sabes, porque xa viña estudiando, non? E estivera toda a noite repasando. E mallaralle o tío o examen, sacaralle... Coito que fora un 9,5, unha cousa así. Un 9,5, nunha recuperación de 2 avaliacións. E díxome, nada, como é unha recuperación, teñoche que poñer un 5. E púxome o tipo cun sorriso na cara, sabes? 2 cincos, un 5 na primeira, un 5 na terceira, fixeron media co 7, sacara un ben, unha cousa así de media. Che. Pero sí, pero chegara... Tomara tanto café ese día, fora dos primeiros días que eu tomei moito café. E tomara tanto café que cheguei ao exame e o punto de aí de Francisco temblaba meu piloto. Estuve en que apoyar o dedo así para sí. poñer o punto. Para que vexas ti, eh? Joder. Que cousas. Que canle de YouTube en galego, Tomás? Che sorprendeu, aparte da túa, obviamente, que a mí sorprendeme bastante. Que canle de YouTube en galego che sorprendeu no último mes? Pois, a ver, eu son sincero, conozco agora bastantes canles, máis que nada tamén polas túas listas. Non consumía ningún, é certo, non consumía ningún. O que me sorprendeu? Que che chamara a atención, vamos, non que te sorprendera tampouco... Un que digas, hostis, pues mira, non sabía eu que había este tipo de contido. Dime algún nombre mellor e digo che si consumo algunha vez e digo che a miña opinión, porque prometo che que non se me ve ninguna cabeza. En castelán. O sea, por eso... Aquí en castelán... Refírome, sí, consumo YouTube.
Voy a reenfocar a consumo pregunta. YouTube. ¿Consumes YouTube? ¿Qué Sí. tendes? ¿Qué tendes a consumir contidos dos que tifas, como es que tifas, para alimentar preguntas y todo esto? ¿O tendes a irte a otro tipo de contidos completamente diferentes para descansar un poco a cabeza? Un poco mix, pero sí que es cierto que antes vi a Forfast, bueno, hasta fai un año o algo así, después de la polémica toda esta. Pero ahora mismo no sigo nada de entrevistas, como tal, míticos de Ibai, que fan entrevistas de charlando tranquilamente estos, que sí como los veo normalmente todos, al final son algo que me interesa. Pero después sí que consumo temáticas muy, muy, muy distintas. Pues, casi siempre veo un vídeo diario de baloncesto de Drafteados, que se llama o canal, que fai así un resumen do día, que pasou na NBA e todo, entonces casi me como sempre un vídeo desos. E despois pola noite, pois, suelo ver algún vídeo pois que me sale de recomendados e tal, pero como tal non sigo moito a un determinado pois, youtuber, a verdad. ¿Y E en cómo te galego, es, pasa o mesmo. digo, cómo te es de adiestrado o algoritmo? ¿Recomiéndache ben ou faiche como a min que me está últimamente, estáme bombardeando con Star Wars, tío, que non dou sacado eses vídeos do timeline? Recoméndame decente, porque sí que es cierto que hay algunos vídeos que me recomienda ahora que me gustan, porque son así de memes y tal, son vídeos más graciosos, pero hubo una temporada que siempre me recomendaban canales de salseo, y yo siempre daba, por favor, no recomendarme más este canal, y salían los recomendados por ese canal, y era como, Dios mío, por favor, no quiero que me salga recomendado canales de salseo. Eran canales de salseo, pero en plan, da mugre, mayor mugre. Nada, eso. Eu tendo a perder o mellor 10, 15 minutos dando ya non recomendar máis este canal, non recomendar, sabes? Y Eu ir tamén. toda a timeline ata que o mellor, ata que para, sabes? Porque aquí na Lobeira non Sí. temos moi boa conexión, entón carga X, ¿no? X vídeos, ponlle 50 vídeos, pois deses 50 púlolle e dígolle, estes non. E se algún me interesa, o que fago é copiar a ligazón, cambio de conta despois e vexo dende a miña conta persoal, dende a de Fran da Lobeira. Pero a Lobeira Sí. que dei agora mesmo, as recomendacións prácticamente son canles en galego todo, nada máis. Pulino aí ata ese punto, ¿no? Deixei de seguir a determinadas canles que empecé a seguir coa miña persoal e Claro. reorganicei aí un pouco, pero dá chollo, ¿eh? Dá chollo, dá moito chollo. Entón, eso, na Entón, de pregunta galego non che ven ningún. Dime nombres, eu digo, mellor. É que non sei. Vamos a ver, de Por entrevistas. exemplo, os teus de todas as listas dos 50 véxomos todos, eso sí. Sí. Gústame ver quen entra na lista e quen está arriba. Y sorprendeuche algún? Algúnha canle que dixeras ti, ostres, pois esta canle. Quizá, a ver, o Recuncho Gamer, pero máis de Twitch e tal, sí, é Twitch, Bueno, digamos. pero ten moito contido en YouTube, ¿eh? Sí, e sí, paséme por algún directo e tal, e despois, bueno, é certo, Prado Rúa tamén, ahora que chegou aos meus suscriptores e tal, vime tamén algún vídeo, sí. En plan, sorprendeume de que fora tan alegre e tan aberta, pero sí. Ourensana. ¿Qué música me recomendarías para estudar ou para editar vídeos? Para estudiar ninguna. Yo estudio sin música. No, no No, son non capaz de eres estudiar con capaz, música. non eres capaz, No, vale. es A mí imposible. Ni para hacer los vídeos tampoco. Nada de música. No te concentras. Yo no me concentro. no, porque inconscientemente baste a música. Eu voume sempre a música. Puf, eu facendo cousas non me gusta. Si é facer calquer resumen ou tal para clase, sí, porque ao final non tens que estar tan concentrado. Pero bueno, eso. De música, para eso non te recomendo ninguna. Como moito, o lo-fi este de que está sempre en directo en YouTube, que calma bastante. A veces sí que o escoito, pero Pero quito os 3 minutos. calma, pero raya, porque a min chega un momento que esas imperfeccións, chega un momento que se me meten na cabeza e non podo e teño que sacala. Sí, como che digo, non estou moito tempo escoitando eso. Quizás poñome 3 minutos e despois digo, va, xa está ben, vamos a traballar agora. Si non, non. Fálanos aquí de Canal Artai, Marco Sí. FDCZ, ZZ. José Turbegal, ¿pensas salir do ámbito universitario nos teus vídeos?
Sí, pero gustaría facelo gradualmente. No me gustaría facelo bruscamente. Es decir, en algún vídeo quizás, o mi objetivo es hacer vídeos por la calle, literalmente, pues eso, por la calle, pero que no esté nada guionizado. De parar a alguien por la calle, hacerle una entrevista súper rápida. Ese es mi objetivo. Entonces ahí sí que podríamos englobar a, digamos, a, pues, no solo estudiantes. Porque Creo que... tiviche algún vídeo de entrevistas. Sí, creo que vi un Instagram, sí, Fan que algo sí, similar. fan algo Son parecido, tres sí. rapaces. Ahora fixeron un podcast, fan un podcast temático e tal, pero as entrevistas que facían de rúa era iso, pues elixían un tema e preguntaban dese tema, ¿no? A varias Sí, persoas diferentes. eu algo que sé que non vou preguntar nunca de política, non me gustaría meterme en temas de política. Eu teño a miña idea clara, pero non me gustaría, sei que podes ter ou moita repercusión ou moito hate, entonces non me gustaría nada, non me gustaría nada. No, bueno, aparte a política é polémica sempre. Moi polémica, moi polémica. Ao final, non sei hasta que punto tamén a audiencia lle gustaría. E, a ver, ao final sempre está o típico que sí que te reiríaste, pero... Sí, pero é o típico, non? É como dicía, non me acordo quen o dicía, dos vídeos de Pantomima Full, Sí, gustame moito Pantomima Full. que decían que o que te fastidia, ¿no? O vídeo de Pantomima Full que te fastidia é o que te define máis. No, Sí. si hai un que distingue, jo, bueno, pues tampouco, va, como se pasaron aquí, tan non sei que, ese é o que te define a ti. Sí, completamente. Bueno, Pantomima Full sí que é un canal que consumo siempre, siempre. Aparte que me gusta moito o formato que teñen de vídeos moi moi cortos. Además, custa Fame moita graza. pouco velo, porque é un vídeo, creo que fan un vídeo ou por semana ou por quincena, Sí, dun sí. minutiño nada máis, e está moi guai. Un minuto y eso, está muy muy bien. A mí, podelo ver en cualquier lado, vamos. Sí, porque un minuto pérdelo en calquera lado. Falemos agora do teu cámara. Tiveche algunha vez unha discusión ou algo de dicir, tío, que non fagas así ou No, esos nunca. trapos sucios, o Nunca, salseo aí de Tomás Show. nunca. Nunca, nunca. Nunca, nunca. Nunca, nunca. Nunca discuto con nadie, nin con Sergio en ningún momento, porque al final eu creo que todos o fan ben, entonces nunca hubo ningún problema. Eu creo que a miña parte a fago ben e os demais fano tamén moi ben, entonces nunca hai Pero problema. cando dixo o proxecto xa era conxunto, xa naceu conxunto ou ti pensáchelo e despois buscache a xente? Eu fun, recordo en verán, creo que era a principios de agosto, de falar con Sergio. Sergio era un amigo que pues estaba no mundo audiovisual porque seus pais teñen unha tienda de fotografía profesional e de edición de vídeos. E dixen a Sergio, oye Sergio, estuve como 2 semanas informándome de como facer todo, e xa tiña como un esquema feito. E fun, dixen a Sergio, queres tomar algo, tal? E contoche a miña idea. E contei e dixen, va, pa diante. E despois, a partir de eso, pues sí, estuvimos mirando de como se debería gravar en distintos sitios, cosas a mellorar e tal, porque o primeiro día, recordo, a primeira vez que fun gravar foi a psicología. E en psicología, digamos que era o meu ámbito pues, donde a xente me conocía e tal. E recordo que fora bastante, bastante, dérame bastante palo, porque ir cunha cámara e con un micro Sí. a un entorno ao principio sin ter ningún previo contacto, digamos, é jodido, é jodido. E eso foi a temática hasta un mes despois, hasta que gravei creo que dereito, porque despois xa non me daba nada de palo e ora poder ir co micro pola calle que me dá igual, dame igual. Axuda bastante ao do micro pola rúa ou ir gravando como gravaba eu hai anos, non? Co teléfono alzado e gravando e tal, axuda bastante que non te coñezan e que non te entendan. Pues para mí é o contrario, mira que te digo, para mí é o contrario. Porque se non, mira, se non te conoceran, nin, bueno, se non te conoceran, quizás ten un pase. Pero que eu, ao principio, eu creo que pensaban, aparte que tamén o comenté con un amigo, cosa que son eu fai pouco, que me dixo, fijo que te ven como chaval dos vídeos raros. En plan, o típico que vai cunha cámara pola calle. E eu dixen, buah, espero que non me vexan así porque non me gustaría. O rarito E dos despois, vídeos.
Claro. E despois, cando veo que o primeiro vídeo tuvo tan repercusión, díxeme, hostia, cabrón, que quizás non eres un chaval raro e ora quizás vas máis que a cámara para fora. E así foi. Sí. Tanto. Tens aquí un hater, tens aquí un hater. Vaya castellanismo. Que va, son todo amigos, son todo amigos. Pois, bueno, desde aquí un saludo a Antón, que tamén traballo para Galicia en Goles. Así que... Que che iba a decir eu? Tiveche algún... Bueno, xa me dixeche que houve xente que se enfadou polos seus colegas e tal. Aparte disso, sí. Algún mal rollo que dixeras ti, buf, cuidado, por aquí, por este camiño non vou tirar máis. Tema salseante. Como tal, unha persona que saleu nos vídeos, no, nunca. Pero sí fora deles. Fai pouco, de feito. Quizás non sei se debería contar ou non. Pero sí, en Bonaval, de feito. En Bonaval, pues, persoas que estaban por ali. Faltan, que se pasan... No, que se pasan bastante de exceso de confianza. Non me conocen de nada e, pues, din comentarios que poden estar ben para eles, pero, bueno, para min, exceso de confianza. Pois, eu non teño máis preguntas predispostas. Vouche deixar un minutiño para que fagas un spam de aquí Serginho, eu sei, no. Sí. Serginho, temos que falar. No, é que me pasan este último mes pasaronme cousas moi surrealistas, grabando e fora de gravar. Entón, que iras ou non tamén influye, pero eu sempre o conto e sempre me río moito, eu só conto como algo gracioso. É bastante gracioso a historia. Pero por respeto ás persoas que estaban aí involucradas non o vou contar, pero é bastante gracioso. Me cachis. Eu contaría. Pero que literalmente fai dúas semanas que pasou iso. Podemos contar, eras unha vez. No, eu conto algo, era unhas chavalas que estaban por ali en Bonaval e me pararon, estuveron falando comigo, pero moi exceso de confianza, no sentido de que te invitaban a tomar algo e tal, sin conocerte de nada e... E non che iba iso. Pues, a ver, é que non me gusta que vayan, digamos, tan a saco, gústame... Bueno, eu vouche contar unha cousa surrealista que me pasou a min coa miña mai no aeroporto, a muller, voando a Sevilla, resulta que estaban esperando, non sei se en Coruña ou en Santiago, estaban agardando polo avión, e apareceu Bustamante, vale, David Bustamante e tal, e frase literal de miña mai: hombre, Busta, me darás un beso, como si fuera seu fillo, ¿sabes? O sea, una cosa claro. muy surrealista. A ver. Es de ese pavo que te pasó, ¿no? Más hardcore, sí, más hardcore. Es que, bueno, contaría, pero... Di aquí, Serginho, que hubo otra más tocha o comezo. Hubo moitas. O sea, el tema de hacer vídeos está muy bien. Pero sí que te pasan cosas muy raras. Las dos partes intermedias raras, que se cortó. Sí, es cierto. Pero eso, contento, contento. Y ahora conto muy gracioso. O sea, yo conto a mis amigos y rímonos mucho. Porque siempre me dicen, ¿cómo te pueden pasar esas cosas? Y es cierto. No sé cómo pasan. Desde el momento en que parte tienes esa cara visible, ¿no? Entiendo que seguramente a Sergio no le pasa, ni a. No me acuerdo de nombre, ni a rapaz que graba. Sí, Álvaro, sí. A Álvaro, o mellor, tampouco lle pasa tanto, pero ti, que eres a cara visible, sí que che ten que pasar que a xente pensa que te coñece, porque a xente vendo os teus vídeos pensará que te coñece, que ti, para nada, seguramente, serás a persoaxe ou quen eles creen que és, pero sí que pasa, que a xente cree que che coñece e vai dun pau e diste, no, mira, que eu son así. É como digo, no, a min imbúeme o espírito de Fernandisco cando fago os vídeos das listas, sí. Pero eu non falo así. Explícome. Claro. É unha actuación que faz, mellor ou peor, eu penso que, polo menos, poñolle intención e saime así, no, pero teño baixado de arriba de gravar da habitación onde gravo e dicirme a muller, non me gusta ese ton que pos.
A ver, eu por suerte creo que non varío moito de como son os vídeos a como son na vida real. O sea, bueno, na vida real, digamos, no día a día. Non varío creo que nada. Entón, pode haber ese exceso de confianza. Pero bueno, a mí sempre me gusta ir con calma. Mira, sí, aquí, xa, mira xa. Aquí o que di a Eva, que di as tipas quería un ano de no muiño. Vai por aí a cosa, vai por aí a cosa. Vai por aí a cosa. Ai, unha noite no muiño, unha noite non é nada. Non bueno, é nada, por eso, non é nada. Tomás, un prazer ter falado contigo. Igualmente. E que aceptares esta conversa. Esta saliu nos curriña, eh? Saliu nos para os amantes das conversas dunha hora, vai estar ben a cousa. Bueno, vou facer spam logo. Sí, por suposto, que xa che dixen antes e non che dixei. Vale. Tes o teu pues minuto ou o meu minuto de gloria. Spam. Vale. Pues nada, eu subo vídeos todos os sábados ás 8 de temáticas moi variadas. Fora de eso, gustaríame pues lanzar agora o proxecto no que estou tamén, que por eso me come bastante tempo, que vou facer un first dates en Santiago, en concretamente en Galicia. E, pois nada, este lunes empezamos a facer os vídeos promocionales. E, pois nada, en 3 semanas xa nos veredes por aí, facendo vídeos para YouTube, pero non first dates, que eso xa ten un nivel de financiación e todo bastante, bastante importante. E nada, eso. Falando disto, que me dixo a muller, teñe que dicir a Tomás, empezoume a seguir unha conta que se chama... unha conta de quedadas de para tipo un como se chama esta aplicación de para quedar o Tinder. Sí, Tinder. Tipo un Tinder pero da USC. Ah, creo que me sona. empezou a seguir en plan que era un todo, buscábanche piso, buscábanche no sé qué e mesmo unha cita, se querías. Que dixen eu, ostris, macho, pero mira que avanzada está a cousa xa agora, tío. A ver, non son moi partidario de todo eso, no sentido, sí, facer a cita así, pero non buscar un piso en plena pandemia, sabes? No. Que era como un todo, o sea, esa conta, tanto che buscaba piso en Santiago para ir a estudar, como unha como unha cita, un pouco, facía, era un pouco entre alcahueta e caseira, sabes? Claro, temáticas variadas, sí. Sí. Pois non sei, eu esas contas non me van ni me veñen, a verdad. Non lembro o nome, pero... Se cara era Tinder USC, non o conozco, pero seguramente sei algo así. Non sei. Pero bueno, iso, moitas grazas, moita sorte co novo proxecto. A ver, moi boas cousas, chegas prácticamente, estamos cerrando o tema. Entón, ou velo por aquí, ou xa o verás en YouTube a semana que ven... vai ser unha semana de vídeos tamén a semana que ven, eh? Porque ven a lista o 7 o día seguinte coido que vai ir este vídeo editado, o sea que vai ser unha semana de vídeos así un pouquinho tal, e de podcast, porque agora estamos metidos podcast tamén, e de directos, porque agora estamos metidos directos de Twitch. Entón, a Lobeira sí. Today medra, Fran non dá máis abasto. É algo, o tema do podcast, perdona que te interrumpa, o tema do podcast é algo que tamén quero engadir, pero máis adiante. O sea, o meu objetivo ao final é facer o vídeo do sábado, como veño vendo hasta agora, un vídeo do Fertes cada semana e un vídeo de podcast tamén. Quizás cada semana non vai ser moi complicado, porque ao final hai cousas que facer aparte de eso. Pero gustaríame facer un formato novo, que creo que non o vin nunca. Un podcast, é como un podcast, pero raro. Xa se verá, pero eu creo que vai estar bastante entretido. Se queres ver se o hai ou non o hai, eu agora vou meter un pequeno spam, entras en podgalego.agora.gal, vale? Nesa páxina tes todos os podcasts en galego, habidos e por haber, con vídeos en vídeo, etc. Telos todos aí e podelos seleccionar por temáticas. Podes meter por temática... E toda a pesca. Están traballando moi ben, acaban de remozar a páxina web. Entón hai máis de 100 e máis de 150, coido. Aí están, podelo seleccionar mesmo por activos e parados, sabes? Por tema, por todo. Está moi guai a páxina.
Pues algo que quiero implementar es intentar implementar un podcast, pero por la rúa. A idea sona bastante difícil de encaixar, pero bueno, xa teño Bueno, eu coido, bastante pesa. dixeron máis atrás que tiña orgullo de ter sido o primeiro twitcheiro en facer un Twitch IRL, facer un Twitch dende a rúa. Entón, Sí, teño porque al esa final. honra, de ir co móvil levantado en Madrid falando en galego. Non está mal, non está mal. Sí, joder. E non me zoscaron, eh? Non. No, no, no. Mellor, mellor. Que non te entenderon, entón, por eso No, se non dixera nada. dixeron este Non te portugués. entender. Dixeron Este este portugués. portugués, Este Bueno, portugués. Tomás, o dito, moitísimas grazas por ter aceptado de tan bo grado esta conversa. Sí. E nada máis, iso, aos que chegastes ata aquí, moitas grazas por ter atendido o directo de hoxe. Un pouquiño máis cedo do habitual que adoitan ser as 11, porque hoxe tiña uns compromisos que teño que atender. Entón, iso, grazas a todos, vémonos noutra, como digo sempre, e apertas. Moitas gracias a todos os ointes.